para explicar un pouco a posición do encontro de Mandiño cara á Asamblea Nacional próxima que se vai celebrar nos últimos días do mes. A nosa posición é unha posición conocida dende fai tempo, os nosos planteamientos, pero eu quixera empezar dicindo unha cousa. Esta Asamblea Nacional é unha asamblea que todos podemos ir. É unha Asamblea Nacional a que todos podemos ir e ainda que ás veces poñerse medallas está mal, si temos que dicir que pode ser pola tema que tivemos nós na anterior Asamblea Nacional e nos procesos asamblearios anteriores de que se volverá a recuperar a posición de que todos os militantes do BNG poderamos asistir á Asamblea Nacional, que non se seguira con planteamento de delegados, que ao final o que fixo na última Asamblea Nacional, ao final o que se fixo foi crear unha división brutal dentro do bloque en función de que había que apuntarse con alguén para ser delegado e planteouse un enfrentamento mediante listas, etc., un enfrentamento para poder ir á Asamblea Nacional. E eso, xunto con outras cuestións que se venían arrastrando de fai moito tempo, deu lugar a un fracaso real da anterior Asamblea Nacional, un fracaso evidente, un fracaso no que o modelo escollido dou lugar a que se queixase moita xente de que o portavoz nacional do BNG actual nadie o deixa traballar, non se deixa traballar, nunca un portavoz nacional estuvo tan cuestionado, a labor do portavoz nacional estuvo tan cuestionada, pero nadie debe esquecer que a Asamblea Nacional anterior pechouse en falso porque o portavoz nacional do BNG actual non chegou nin a ter o 50% dos votos da Asamblea. E iso quere dicir que non ter o 50% dos votos da Asamblea, pois quere dicir que non hai unha maioría cualificada que respalde unha posición política. Pero ao mesmo tempo é evidente que tamén quenes pularon dese sistema, pois tamén fracasaron no seu propio planteamiento de xogo político dentro do que sería executiva, dentro do planteamiento executiva, e así douse lugar a unha posición moi chamativa de que nun xogo de maiorías e minorías imposto no BNG, pois ao final vamos fracasando e fracasamos de unha forma forte. Eu veño aquí a explicar unha cousa importante para min cara a esta Asamblea Nacional e que eu creo que se debe clarificar a todos os militantes do BNG, independentemente xa do planteamento do encontro de Mandiño, da alternativa á Podemidade ou do Mais Galiza, pois hai unhas cousas que clarificar. Ademais, aquí o sitio idóneo, esta é a terra por excelencia dos independentes, entonces, ou ex-independentes, é dicir, esta é a terra por excelencia dos independentes, non? Entonces, aquí hai que clarificar unha serie de cuestións importantes. O Bloque Nacionalista Galego é unha forza política asamblearia, mas tamén unha forza política frentista. Son dúas cuestións que definen o Bloque. Todos aqueles que entren no Bloque pensando que este é un partido político o uso de un home un voto están totalmente equivocados. E pódese dicir que eu sou un antidemócrata por decir unha cousa destas, pero como creo firmemente no frentismo, sigo defendendo o frentismo como forma de organización política do nacionalismo, pois eu teño que aclarar que os estatutos do BNG conformaron o Bloque mediante partidos e militantes. E por que se definiu o BNG así? O BNG non se definiu como unha forza política ao uso, non se definiu ideolóxicamente. O BNG é unha forza política que parte dunha base que se chama aquilo do proxecto común, que se funda no ano 82 en Riazor e que se plantea con toda claridade de que habrá unha representación dos partidos políticos que conforman a frente. E por qué? Porque, en frase de algún compañeiro meu de outro movimento, é difícil poñerse a dividir o piorno mentre o piorno, non sei se aquí dicides piorno borreo, pero, bueno, na miña terra dice piorno. Non sei se é difícil dividir todo o que hai no piorno se o piorno non está cheo, é dicir, poñerse a dividir un piorno se non está cheo nada carrera, porque vai nos tocar a pouco. Entón, o BNG conformase non ideolóxicamente, sino como unha forza máis ou menos, como a definición que hubiéramos chamar progresista, etc., pero non hai que olvidar que no BNG incluso hai forzas políticas que formalmente poderíamos decir que estarían dentro, eu chamolle esa ala liberal así, xoposamente, dentro dun espectro máis ou menos
non na dereita, pero si no centro, como pode ser o Partido Nacionalista Galego, hai forzas comunistas, hai forzas, digamos, rivales, hai forzas que se tildan de socialdemócratas. Eu son un socialdemócrata, convencido, demais, eu levo predicando aquí antes de moitos predicaran. Eu veño do Partido Socialista Galego e sigo sendo do Partido Socialista Galego, ainda que estou dentro do BNG. Entonces, que quero dicir con isto? Que parece que agora temos chegado á conclusión de que o importante é que todo se decide na Asamblea e se decide por un voto. E que non contan para nada, as ascripcións nin os grupos. E que o grupo que gana é o grupo que ten que mandar. Craso error. Craso error porque se non está definido ideolóxicamente a organización, se a organización non se define pois, ou como socialista, como comunista ou como libertaria, caso error é que el que gana di que impón a súa política, porque evidentemente vai a ter enfrentado a parte do BNG por unha razón moi sincera, porque se eu ideolóxicamente non son do mesmo que goberna, a mí podáseme fazer tragar con todo, pero non se me pode facer tragar ideolóxicamente, porque o nacionalismo é un sentimento, o nacionalismo non é ninguna ideoloxía. Que se plantee que o nacionalismo é unha ideoloxía, equivócase de medio a medio. A defensa da nación pode ser unha cousa que nos una, pero o nacionalismo como ideoloxía apague vamos, porque a verdade a vida non ten nada. É dicir, que é importante que teñamos que entender que é necesario o consenso, que no BNG é necesario funcionar por consenso. Non é necesario funcionar, non é bo funcionar única e exclusivamente por maiorías, porque quen gana, pois funciona. Iso sería un error, porque entón deturparíase pois sería a frente e, como dixen antes, estaríamos en un conflito permanente e seguiríamos un conflito permanente. Eu por eso defendo un BNG diferente ao que hai na actualidade. Eu non defendo executivas, personalmente, non defendo executivas, non defendo planteamientos de consellos nacionales que poidan decidir totalmente todo e que todos poidan decidir todo, que as forzas políticas que estén na frente non teñan unha capacidade de funcionamento, pero tamén defendo de que aquelas persoas que non teñen ascripción partidaria dentro dos partidos da frente poidan, de alguma maneira, formar parte dos órganos de dirección da frente, aliándose entre eles, si así o estiman. E en ese planteamiento é unha das cousas que, como novidade, levo en Encontro Imantiño nos seus planteamentos de ponencia, levo en Encontro Imantiño cara a que calquer grupo de militantes que queira poida tamén acceder con un número mínimo de militantes, non os 60 que haya que presentar unha lista, etc., poida acceder perfectamente a presentar unha lista para ter representación e, por tanto, poder decidir un órgano máximo. É evidente que isto, pois, chirría co planteamiento da democracia de un home e un voto. Pero volvo a repetir, este é unha forza política asamblearia, pero ao mesmo tempo unha forza política frentista, se compón de dous vectores, non se compón dun vector só. Como planteamos só como un vector, pois o conflito está servindo. Como xogar en esta situación política na que estamos, donde se di que o BNG debe definir a súa política, debe definir que facer ou que non facer. Eu, non atacando, senón analizando, direi que nadie no BNG pode dicir aos demais pois que estamos por unha república en galega, porque vamos, o que eu sepa, no BNG nadie está por unha monarquía, e entón difícil será que como forma de goberno alguén no BNG se plantea unha monarquía. Por tanto, obviedades para defender a política non valen. É unha obviedade que o bloque republicano, é unha obviedade, non é necesario plantearlo como unha cuestión fulcral nun debate político. Pero tamén é certo que xogamos ás veces con unha necesidade de competir entre nós e dá lugar a cuestións como a ver quen é máis nacionalista, quen é menos nacionalista. E volvo a repetir que aquí nacionalistas somos todos, porque o planteamento que nos une é a defensa da nación. Non hai nadie máis nacionalista que outro. O que habrá é un que ten a ideoloxía ou outra.
A deriva a que nos leva a cuestión da próxima Asamblea Nacional, eu así moi deslavazadamente, Martiño seguramente analizará mellor a cuestión que eu quero plantear, a que nos leva a toda a Asamblea Nacional é a un enfrentamento máis. Un enfrentamento deturpado. E un enfrentamento que se anuncia incluso un planteamiento por parte de algúns inquisitivos. O BNG, nos institutos, tedes que saber que plantea o dereito á discrepancia pública. Que non o queira entender así, e que non entende o que é o BNG. O dereito á discrepancia pública é poder decir como grupo o que un pensa, porque na raíz do BNG está que o conforman tamén distintos grupos políticos. Entón, dereito á discrepancia pública dun grupo político, dos seus portavoces, ten o que haber, porque se non hai ese dereito á discrepancia pública, automáticamente estamos nunha sorte de dictat do que ganamos nós e ora cala todo o mundo. E isto non pode ser. É dicir, podrá parecer que isto pode ser unha xaula de grilos. Non, non é ninguna xaula de grilos. É o que é. E hasta fai pouco tempo funcionaba perfectamente. O problema é cando se rompen as regras do xogo. Hai por outra parte quen define tamén que isto ten que definirse como un partido político. E eu non digo que iso non se faga, pero que non faga, que o faga abertamente. Que o faga políticamente. Que non o faga pensando que isto é un tinglado electoral. O problema principal do Bloque Nacionalista Galego neste momento non é xa de principios, nin de outras cousas. O problema do Bloque Nacionalista Galego é como recupera a confianza en si mesmo e entre os distintos segmentos que o conforman e como, refundando esa posición, o Bloque Nacionalista Galego pode empezar a traballar polo país. Non hai un problema de principios, non hai un problema de que persona vai a ser a que vai liderar o BNG. Ese outro craso error. Plantear o eu ou o caos, eso é un erro. E iso se está planteando tamén, o de eu ou o caos. Non é un problema de un cargo ou outro cargo, non é un problema de que teñamos cargos políticos, porque hai hoxe un debate no Bloque errado totalmente. Eu que estuve no Bloque desde a súa fundación, con 19 anos membro da súa comisión permanente, pois chama moita atención o interés de uns por ser portavoces e de outros por ser candidatos a presidente da Xunta. Candidatos a que? O que hai que ser realista? O candidato a presidente da Xunta hoxe aquí non é única exclusivamente nada máis que ter a posibilidade de ser cabeza de lista pola Coruña, pero presidente da Xunta non vai ser. Calquera que sea non vai negar, nada máis. E iso por un posicionamento que dice que o que vai pola Coruña por ser candidato a presidente. Ese non é o planteamento. O problema non é un debate de facer desto un tinglado electoral. O problema non é facer unha organización política que sea un tinglado electoral, pensando en ganar eleccións. Non é esta aí o problema. O problema é se esta organización política ten capacidade para xogar e convencer aos ciudadanos. Non estar, digamos, na posición actual. Na posición actual estamos nun devalar peligroso donde o Bloque deixou de ser referente político. É dicir, un referente político non é unha forza política que gane eleccións, que tamén o pode ser. Un referente político é aquela forza política que sin ter moita representación institucional o que di no país é atendido polos ciudadanos. A cuestión que nos temos que plantear hoxe todos que estamos aquí é, cando vamos pola rúa, se o que di o Bloque os ciudadanos escoitan, se o que di o Bloque ten algún interés para os ciudadanos, salirmos da cuestión local, plantearnos na cuestión do espectro político. Ten interés, cal é o principal problema que ten o Bloque? Que non é referente político, non é o que marca a pauta da política. E vou terminar. Isto é o resumo dunha cuestión. E, evidentemente, eu son dono das minhas palabras e son deudor tamén dos meus feitos, das minhas palabras, da miña militancia política de fai moito tempo, e incluso das lealtades e fidelidades. Eu son un tío maior xa, ou menos non. Pero hai unha cuestión que debemos ter en conta. Eu sempre digo que nós chegamos a ter un líder político que falaba e non se entendía nada. Decían todos os que o rodeaban, non se entendía nada.
Pero eu sempre dixen que decía algo. Despois, cambiamos o líder político e cambiamos a uns políticos que se entende todo, pero non din nada. Iso é o problema. O problema é se se entende e dis algo, ou se se entende, non se entende e non dis nada. Ou se entendes e non dis nada. Este é o problema. O problema non está en si son candidato A, si son candidato a B. O problema non está en eso. O problema está en si o Bloque Nacionalista Galego, cando abra a boca, os ciudadanos digan, están como a cabras, están tolos, pero eso ten esta razón. E sirve para algo. O problema é, cando o Bloque Nacionalista Galego diga A, é o mismo que din todos. É a profesión, a profesionalidade da política como profesión. Ese é o grave error. Ese é o grave problema no que estamos. Por eso non é un problema de debate de si vamos a ter república, vamos a ter candidato a presidente da Xunta, somos máis autonomistas, somos menos autonomistas, somos máis nacionalistas, non somos... O problema non está aí. O problema é a nosa organización pode seguir vivindo no clima actual, a nosa organización pode volver aos orígenes do fracaso e remata. E agora sí que remata. Os orígenes do fracaso son o ano 1982, cando o Bloque Nacional Popular Galego, BNPG, do que eu non formaba parte, tiña, incluso concelleiros, tiña cousas, pero o seu proxecto político estaba esgotado. Nadie o escoitaba. E en ese momento decidimos todos os nacionalistas, máis ou menos, xuntarnos para conformar un novo proxecto político que non funcionara coa preponderancia do partido e con unha cousa dun Frente de Liberación Nacional. Volver, aquilo era, a Asamblea Nacional Popular Galega, se decidía todo un home e un voto. E depois había o partido que dirixía, o partido guía, que dirixía todo o tinglado. Vamos camiño desta cuestión de non? Vamos no BNG, estamos insuflando a cuestión de que este un home e un voto e nada máis, e non contan as tendencias nin as correntes. Este é o problema. Se alguén quere que eso, que se saque o xallo, e que se presente as eleccións, ou se non, que faga unha cousa. Fundar un partido e no ano 1973 en Francia non existía o Partido Socialista francés, non existía. Había moitos partidos socialistas. Ao final, no ano 73 é onte, algúns non nacentes, pero é onte, vamos, se fai no segundo. Ao final, François Mitterrand conseguiu unir a todos os partidos socialistas e que dentro pudera haber corrientes, eso que dá lugar ao que vedes nos partidos socialistas francés cando hai eleccións e tal. Había un partido político, en cambio, en Francia que era todo poderoso. Tiña o 20% da sociedade francesa. Era o Partido Comunista Francés, o PCF de Georges Marchais. Ese partido tiña o 20% de propiedades, de empresas, de sociedade. Era unha sociedade dentro da sociedade. Desapareceu. Por qué? Porque non respondeu aos intereses de todos os ciudadanos, sino que respondeu a unha sociedade aparte. Porque creou unha sociedade ficticia. E o problema noso é que no BNG estamos moitas veces creando unha sociedade ficticia e non entrando na realidade da sociedade. Isto é o problema. E isto é a política. E entonces, eso non quer dizer que non manteña que haber política. Desde logo, eu maniféstome contra os tinglados electorales, contra os tinglados que só se presentan, se plantean como candidatos a presidente non sei que, candidatos a presidente non sei canto, e ese parece que é tema. No, o problema é arreglamos o bloque, vivimos ben, ou isto rompe. Isto vaise, esvaese, non é que rompa, esvaese. Morrerá por inanición. Este é o que eu quería transmitir e deixamos claro que isto é asambleario, pero tamén é franquista, non nos esquecer.